Ahora vamos a recibir un grupo grande, ya un poco tradicional aquí con nosotros, ya es el tercer o cuarto año que viene. A Toruxas e Sorteiras da Fonsagrada. Ahora ven o jefe dirá o que van facer. Un aplauso, que traerá algo bonito preparado seguro. Están a pasar ben, verdad? E falan galego, verdad? O que non entenda, explícolle despois en castelán. Ai, vostede é da Fonsagrada. Eu non, eu son tío de Lugo, pero vou ali. Levo casi 20 anos indo a Fonsagrada. Xa digo pantalóis, cullóis, xa digo todo así. Imos bailar unha peza, a primeira peza que é unha jota da zona de Ribadeo, allí pegadiño a Fonsagrada, pero na zona do mar. No marisco da montaña non temos esta jota. Neste marisco sí. Espero que lles guste esta primeira peza. Jota Pumarega.